Bueno, son da Rúa, o VZ, Alex Arnoso, Tad Bass. Derradeiro concerto da derradeira xira, xa dende hai 5 meses que están as entradas esgotadas. Creo que a pregunta é obvia, como vos sentides a falta de 2 horas para que comece este concerto? Ahora mismo, non sei, empezo a ser un pouco consciente de que se me acaba, sí, creo, hasta ahora mismo, hasta que acabaron as pruebas, creo que ainda é rollo, sí, deixámoslo, pero queda mano de deixámoslo, queda un mes, queda un día, pero ahora sí que estou un pouco máis na terra e un pouco nervioso, tamén, o sea, menos do que me esperaba, igual, pues xa me quedé máis nervioso eso tamén subir, pero bueno, bastante ben, digamos. Sí, eu levo 2 días así que subo polas paredes con bastante nervios e tal, pero hoxe foi como tamén iso, nas pruebas ao principio non damos escutar guai e tal, pero ahora xa relaxamos. Pero claro, creo que ainda non asumimos mentalmente que é o último, hasta media hora antes de comenzar que estaremos aquí brillando e tal, digamos, guau, que último. Tamén como que estes días fomos asumindo, pero hasta estaba probando e parecía un concepto máis, non nas probas, pues isto, tal, pues isto. Pero bueno, guai, estamos relaxados. É un pouco máis ou menos igual, o sea, de momento non moi tenso, pero sei que logo cando este ali arriba coa sala xa cambiará un pouco as cousas. Normal. E acerca da xira en xeral, que tal vos foron recibindo nos distintos sitios? A ver, xa bastante ben, o sea, non vamos aquí a ir de todos soldados, a ver, a utilizar tal, todo como calquer xira. Pero ao final salas pequenas, moi grandes... Pero fixemos de todo, salas tochas, salas pequenas, en sitios que non fóramos nunca, sitios que repetimos. E ao final fomos moitas piñas que fomos quitando, o sea, se nos tocáramos, así, e en xeral moi ben, o sea, incluso nos concertos que foi pouca xente, a xente que foi moi a tope ou así, incluso vendemos máis ben algúns concertos que foron 10 que arrancaron un toque que que estaba checas, o sea, moi ben. Xeral ben, polo deporte non xera moi guai, iso, salas máis pequenas, máis grandes, con máis ou menos xente. Eu diría que incluso superando expectativas no sitio, porque eu que sei, Bilbao... E fixaron moitas datas, ao final, contando os concertos tamén era difícil que moita peña e semanas complexas como foi. Claro que sei. E con Ferrol tamén. O de Ferrol que non contábamos, realmente non tíamos nin idea de como iba a ser, ao final, espectacular. Bilbao tamén, ou sei, non echamos a sala porque non é unha sala enorme, pero tamén para mí superou as expectativas, porque non estábamos aí conseguimos aí, que estábamos sempre aí coa niña de non saíamos casi do país e dixemos, pois ao final, pois vamos a Bilbao, vamos a Madrid. Eu creo que como temos xerais, a gira moi guai. Que guai. Igual que o vosso último tema en pé, botando un pouco a vista atrás, como definiríades estes 7 anos? Difícil. Como a hostia, non sei, vivir cousas moi bonitas, cousas que non nos imaginamos cando empezamos a facer música, sensacións moi chulas e, non sei, como unha satisfacción e un orgullo do que vivimos durante estes 7 anos, eso sería o termo xerais. Non sei, ainda eu creo que tardarei tempo en asumir as cousas que a veces se viviron durante estes 7 anos e as sensacións e os concertos, os momentos, as festas e de todo o que vivimos. Eu creo que, igual que Hugo, creo que non lle din importancia ao momento mellor ainda a día de hoxe de poder como que normalizamos, empezamos pouco a pouco a crecer e de repente estamos aí no mundillo con festivales grandes e tal, e non sei, en un momento dixen, somos la hostia. Pero claro, igual tenemos un tempo e digo, joder, hostia, mira, que tocamos con personas, que tocamos en festivales, esas cosas que moi pouca xente ao final dice. E que peña que te van a decir que o seu fillo fala galego con respecto a nós, ou peña que xente, cosas que te dixen impacto a nivel personal en outras persoas que nos dicen cousas que isto parece que me están vacilando, pero que somos nós, sí, en plan de, o sea, un día estás escribindo unha letra na casa aí moita burros, o que estás en instituto analizando... Sí, o sea, non sei que, o meu fillo está así con non sei que medio, vale, pouco, non? Normalmente ainda non temos ningún Alex Arnoso que chamara o seu fillo Alex Arnoso. Chegará. Todos en tempo. Alguna carpeta de instituto ou alguna foto. Seguro. Pero non, moi guai. Xa que sacades aí un pouco o tema, cando sacastes o primer tema fora, contábades con toda a como parecer, con chegar a ser referentes como sodes agora do rap galego? Non, para nada. Nós aí tiñamos outros referentes era, pois agora estuvemos aí, sabes, fomos esas persoas para outras persoas. Entón, non, nos juntamos a facer música para pasarlo ben, para
para sacar os nosos pensamentos fora e as nosas ideas, e ao final se convertiu en algo moi bonito e que chegou a moita xente da que non cortamos que chegar durante tantos anos. Sí, eu imagino que pouco antes de, digo, un par de anos antes, como quien dice, de empezar o grupo, eu ni rapeaba, eu escutaba metal toda a mi adolescencia e todo, e tal vez formulando máis o rap e tal, e eu empecé tomando con Hugo, e rapeaba algo e tal, pero tocaba a guitarra e el cantaba, realmente rapeaba. Non sei que facía máis reggae ou así, pero rapeaba como tal, non? E despois como que empezamos a... Isto antes de Son da Rúa, que dábamos concertos como VZ e Sarnoso, sin ser Son da Rúa. Ah, sí, claro, sí. Iso, eu tocaba a guitarra, despois rapeaba algúns temas, pero que era foi un pouco evolucionando hasta que acabou sendo un concerto de rap máis clásico e por DJ e tal. Al principio a veces non lo ni DJ, era só guitarra e voz e cosas así. No, a mí non me preguntes eso porque eu non estaba nese. Non te podo responder. Tampouco desde que entraste tamén, porque crecemos máis tamén. Sí, claro. Cando te falamos contigo, tampouco te esperaba. No, bueno, eu sí que, respondendo máis ben a pregunta anterior, sí que eu creo que fui un pouco máis consciente ao entrar no grupo de decir, hostia, estes chavales, creo que non son conscientes incluso de que non é doado conseguir o que conseguiron a nivel de O que conseguimos, claro. O que No, conseguimos. pero no momento en que entrei eu no grupo, esta vez vos, e digo, coño, estes tipos que queren contar comigo, teñen managers, están movidos por aí, teñen o público, foi como, hostia. Sí que eu sí que pensei, dixen, hostia, eu creo que non se dan conta de que hai xente que está moitos anos picando pedra e non consigue ese nivel de éxito chegar desa maneira á xente. E xente que tamén o fai moi ben, como eles. Bueno, ahora mismo con anos, ¿no? Ahora sí me Vou contar que teño que estar por aí. Pero si así tamén creo que levarán un tempo a asimilar e valorar o increíble que foi esta etapa. Bueno, pois xa para rematar, non sei se queredes pois, dar algún tipo de mensaxe para toda a xente que vos estuvo escuitando, xa sexa pois, dende fai uns meses ou dende que comezastes, do manga ancha para... barra libre, para... Nada, que moitas grazas a toda a xente que nos apoiou estes anos, que viu algún concerto, que me con merchan, que nos apoiou da forma que sexa, que nos mostrou apoio e cariño durante estes anos, que foi un orgullo para nós estar todos estes anos facendo música con tanto apoio e tanta xente que estivo aí, que sigan loitando, que sigan combatendo, que nunca reneguen os seus ideais e os seus principios e que escuten moita música en galego de moitas calmes en galego tamén como as vosas e den moita difusión a todo iso. Bueno, se dixo todo. Gracias a todo o mundo que nos apoiou, todos os artistas que tuvimos o placer de colaborar, tamén a parte técnica, que ao final iso xente aquí te rodeas, de grabación de estudio, as que nos gravamos videoclips, todo iso, en plan... Sin eles non estaríamos aquí tampouco, na Capitol, ao final, pois, non sei, agradecer a todo o mundo que tanto que nos escoita, como que nos apoiou, como que tuvimos o placer de traballar, aos managers que nos levaron, a todo o mundo. Xa dixen todo. Esta pregunta se primeiro está inspirado, máis está Claro, sí. Un pouco máis, tío. Tratamos a semente, pero a loita sigue en pé. Pues nada, pues con iso queremos rematar. Moitísimas grazas por darnos estes minutiños e moitísimas grazas en nome de todo o rap e casi de toda a música en galego por todo o que fixestes e por ser un referente para outra xente. Obrigado. Cultura crítica, ¿a dónde